o acto que é moi tarde. Primeiro vamos aos agradecementos. Agradecerlle a todos os que viñestes, especialmente a xente que veu de moi lexos, hai xente que veu de Logroño, hai xente que veu de Madrid, xente que veu de todos os puntos de Galicia. Bueno, ese aplauso pouquiño pasastes vos un pouco neste último aplauso, e tamén ese aplauso quero yo dedicar. É un aplauso que realmente espero que vos gustara hoxe, pois eso que tuvemos preparado. Nerea estuvo espectacular, realmente para mí quero felicitala. Penso que moita xente hoxe de fora do barco conoceu a un artista impresionante. Bueno, isto que teño aquí era a miña pequena sorpresa, non? Que lla vamos a dedicar, quero lla dar personalmente, pois a miña dona, porque, a ver, todos estos anos estuvo aguantando moitas viaxes, moitas ausencias, e bueno, este é o meu pequeno homenaxe, a miña pequena homenaxe que lle dou. Espero que lle goste moito. E para finalizar, simplemente eso, darvos as gracias a todos, darvos as gracias ás institucións que sempre nos apoiastes. Quizá é o único pequeno mérito que pode ser, non? Nos intentamos sempre pois facer o mellor que podemos. Creo que unha vez máis, como pasa na milla, os teño dito a todos, non? Os que vides que bueno, pois que o deporte une. E bueno, isto como non tiña preparado nada especialmente, só vos quero decir a todos, a todas que estades aquí, os que non están, eso, que se volve un pequeno fallo, bueno, pois non lo disculpedes. Agradecer, como non, a este equipo de pais e nais que temos, atletas, adestradores e colaboradores, porque sin isto é imposible, non se pode chegar a ningún lado. Esas pequenas cousiñas que parece que non son importantes, son moi importantes para que unha cousa como un clube pois dure 43 anos, se consigan a veces millores ou peores resultados, pero sobre todo penso que podemos presumir de que temos moi boa xente, moi boas persoas. Moitas gracias. Aquí acaba este 43 aniversario. Un abrazo forte a todos. Non sei se 40 máis, pero bueno, algún máis intentarei quedar aquí a ver se podemos seguir. Gracias.